familia! ¡Qué alboroto! ¡Se tocó yo perro piloto! ¡O canciño! ¡Témolo todos! ¿Cómo estamos, familia? Estamos de feira, estamos de festa, estamos de romería. Déxame lavar as maus, que tiña este trasto por aí. Como vai a cousa? Xa verás porque ven o tema da romería. Ven que nin pintado para esta tremenda de receita que traemos hoxe. A que galego non lle gusta unha romería? A que galego non lle gusta unha sesión vermú cas súas bailandas, cas súas pachanguiñas? A ver se lle gusta a Lidia bailar, hai que preguntarlle. Pero, sobre todo, a un galego gustalle comer. E hai unha cousa ben bonita que as feiras, as festas, fanse en moitos sitios, non son Galicia. E normalmente comemos churrasco. Pero ali por Italia comen unha historia que lle chaman arrosticini. Vale, unhas brochetas, sí, de cordeiro, neste caso, que están espectaculares. E que hoxe imos acompañar cunha ensalada verde que mete medo, pero verde, verde, verde. Mirade como está esta historia, que non sei se me vou acordar de todos os nomes. Mirade, receita que empeza por unha patiña de cordeiro. Imos limpar e taquear, xa veredes. Temos por aquí uns anacardios, temos tamén por aquí un pouco de ceboliño, temos unhas chalotas, temos allo, alfábega, aguacate, lima, limón, vinagre, neste caso, un vinagre tranquiliño de mazá, temos un cogombro, un repolo, vale, algo de espinaca e unha leituga. Que pasou, Lidia? Bos días. Que pasou? Gustan as tómbolas, Lidia? Ai, pois mira, traballei moitos anos á lado da tómbola, porque sabes que eu vendía na feira e cando era a Pascua, en Padrón, pois estaba a tómbola ao claro, lado. era verdad que xa nos contaches que eras feirante, é verdad, cando era rapaciña. Ben, perfecto. E logo montabas un dos chiringuitos ao lado da tómbola. Estaba ao lado, ao final sei todas as frases que din na tómbola. A ver, pois dime Sempre unha. son as mesmas. Dime unha, a ver, dime unha, porque non che gusta nada esas historias de tal. Di unha, ou xogabas a tómbola, algunha Non son de rifa? xogar a mí, xogan tirar os cartos, non me gusta. Lidia é máis seria, macho. É seria. E digo, xa me dixo outro día que chegaba ás 10:30 a casa Seria, que... non, formal. Bueno, formal logo. Responsable. Responsable. Vale, tamén, váleme. Entonces eu son irresponsable e pouco formal, polo tanto, non? Bueno, a ver, eu son nai, teño outras responsabilidades. A ver, teño unha gata tamén. Tamén tes unha gata? Teño moitas responsabilidades. Bueno, pues tes razón, porque se tes... Traballo, rapazada, autónoma, estas cousas. Bueno, vamos a ver, mira, aquí, o primeiro. Imos facer así un pequeno guiño a unhas espetadas, vale? A unhas típicas brochetas e tal, unhas espetadas que levan un pouquiño de carne de cordeiro, vale? Unha carne de cordeiro que neste caso é unha patiña espectacular que podría ser calquera outra que sea ben magriña e tal, porque queremos facer como unha especie de tacos pequenos. Pero interesante tamén desa historia, eso parece ser que pola zona de Italia é moito como as patacas fritas, como o noso churrasco, sabes o que che digo? Como cando vas pola feira e tal, aquí non se comen historias raras, Sí, as salchipapas estas que hai por algún lado, Que eso, a de gustar a Lidia un montón, unhas salchichas esas. Bueno, a ti como cociñeiro, que te parece salchipapa? A min, digo unha cousa, porque a salchicha, nos aquí no Tache, xa fixemos salchichas. Pero a carne nosa, tranquilamente, tal. Exactamente, sen fariña, sen historias, sen pan, sen historias raras, sen amalgamadas raras. Pero as verdad que as salchichas que se venden por aí nas feiras... Ese non é unha cuestión nutricional, que sí. O sabor tampouco... Non ten moita cousa. Mira, o primeiro que imos facer é unha cousa que é ferver un chisquiño de auga para eses anacardios. Por que ferver un chisquiño de auga e pouca máis? Porque imos triturar unha serie de ingredientes, vale, de acordo con toda esta historia. E como non o remollei a noite anterior, tamén quería dicir na casa este tipo de trucos que, se temos auga un pouco morna, en 20-30 minutos tamén o podemos facer. Neste caso, se eu quento un pouco de auga rapidamente, os meto, en 10 minutos están remollados e xa están mellor para pulir, vale? E se nos custa de dixerir, tamén vai ser mellor deixalos en remollo ou fervelos para aproveitar mellor os seus nutrientes. Vale, pois perfecto. Xa temos outro truco tamén que por riba de que a nós danos esa forma de que queden bastante diluídos, que queden tal, e que fagan un despesante natural nesa salsiña que imos facer, que xa veredes, a máis unha salsa, pero vos vou contar. Así, entre curiosidades, saqueina, porque por ali, eu que sei, non sei que ano, fai un par de anos, máis ou menos, creo, 2 ou 3 anos, fíxose super viral un tipo de ensalada que chamaban ensalada verde, que chamaban como a green goodness, algo así, como a deusa verde, non? Como a ensalada deusa verde, bueno, algo que se fai a veces que se fai viral. Este tipo de ensaladas, que agora parece que se tal, pero a min encántame, porque é como un gazpacho, pero verde, cun toque ácido que vai estar, xa verás, eu creo que a ti
hoxe vou conquistar, xa verás, eu creo. Non teño nin idea de como pode quedar Vale, iso. isto a remollar por aí. Deixámoslo por aí e empezamos a facer unha cousa. Ben, empecemos a traer historias como, por exemplo, imos facer o primeiro neste vaso batedor que temos por aquí, que collemos sempre, vale? Imos xa metelo para arriba porque imos facer historias con ela. Así que deixeme a carne un pouco para lo, así vamos facendo tal. Bótame a palilla, acomódame perfectamente. E metemos este robotiño. Acordamos que falamos sempre, se temos un robot de boa calidade e tal, é moito mellor para este tipo de historias. E o que facemos é o seguinte. Imos ir enchendo esta historia con diferentes trapalladas. Así que, se tes aí un pouco de tal, un alliño, venga, dous, que a min gustame, pero hai que pelalos para ti. Veña. Todos, vale. E vou facendo a seguinte historia. Vou coller este manoxiño de espinacas. Mira o que fago. Pa dentro. Isto gardo pos caldiños. Acórdate como sempre, facemos. Veña, perfecto. Así que collemos por aquí esta historia, vale? E temos xa o feixiño. Eso é moi... Mira como aprende. Isto é unha miña cociña. Sí, é que é a túa cociña xa. Vale. Espinaca, ese feixe, pa dentro. Aí, que se vaya metendo. Ides ver como vai esta historia. Parece unha tontería. Moito. Ai, vas a facer un batido verde. Un batido, pero non é un batido, é unha salsa, vale? Non é bebible, vai quedar tal, entre que eso vai ferver un pouco, ese nacardo, que vamos a botar aí esas historias, tal. Eu ti vai collendo historias, porque sabes que están moi de moda os batidos verdes, que saen todas as famosas co batido verde. Pensaba que ibas a facer algo así. Bueno, famosas e famosos. É que é verdad que a muller, non sei por que, aínda se coida, aínda... Mira unha cousa que teño, a muller, coídase máis que home. Ti que vas que tes unha consulta de nutrición tal. Que pregunta, A ver, non sei se vou a ser popular ca miña opinión. Sí que é verdade que a maior parte das persoas que veñan á consulta son mulleres. Vale. E tamén as motivacións polas que unha muller vai á consulta son diferentes das dos homes. Das dos homes, sí. As mulleres van máis por presión estética e os homes van máis porque xa teñen un problema de saúde. Pero quizá presión estética non sei se é culpa das mulleres, senón culpa desta sociedade que a veces mete historias. A veces que tamén estamos con esas historias. Eu tampouco me quero meter moito, así que non vamos a xardís que non nos gustan moito, porque ao final, tal, un par de allos, perfecto. Vale, e metémolos aí tamén. Temos alfábega, o talo pa dentro. Por que o talo pa dentro? Porque ten moitísimo sabor. A veces non empregamos para decoración, para tal, pero despois, eu, por exemplo, nun pesto, se machucamos ben nel, tamén valería. Que pasa? Ten máis fibra, creo que che gusta máis, e hai que roer máis nel, vale? Pero como imos a trituralo, tal, despois. Mira o que imos facer. Isto, a ver que me diste deste trucazo que temos aquí. Os cogombros teñen unha serie de, vale, de bebidas. E o que fago eu é o seguinte. Collo, porque non quero isto na ensalada, pero sí quero a carne, o que fago é quitarlle as bebidas, pero aproveitalas para aquí, vale? Pois me parece moi interesante, incluso a nivel nutricional. Aí, vamos, veña, Iván sempre fía tal. Mirade, isto que vou aproveitar para a ensalada, eso vai quedar que vai dar tamén tal. Por que? A ver, a nivel nutricional, que me podías contar? Son unha semente, ao final as sementes son ricas en fibra, en proteínas, pensa que a semente por onde chea de nutrientes porque por onde xermina despois as plantas, non? Entón, sempre as sementes están moi concentradas en diferentes nutrientes, non? Pero principalmente fibra en proteínas. Por eso que, mira, fibra e proteínas, vale. É unha forma de non tirar, para min, É unha forma de non tirar, vale. E mira, podenos axudar a aumentar a sensación de saciedade, non? Desa salsa, que non nos eleve tanto o colesterol, se parece moi interesante. Bueno, pois maravilloso. Non sabía eso. Isto xa está fervendo. Fora, non queremos, veña, que si vou meter de seguido aquí, así que vamos a poñelo por aquí, que deixe de ferver de contado. Eu sigo con esta historia, deixámolo preparado para a seguinte. Preciso, agora vamos a facer unha cousa para ter sitio. Cólleme, por favor, ese vinagre, ese limón, vale, ese aguacate tamén, gustaría que me falaras un pouco de aguacate que está super de moda, e por favor de salima. Veña, aquí imos tendo todas estas cosas por aquí. Todos os días as tostadas con aguacate, con aceite de oliva, sal, e se teño tempo con tomate, e mira, non me aburro, O que pasa é que o aguacate, claro, é un pouco insípido, o sea, non ten textura, pero non ten tanto sabor. Eu vou che contar unha cousa, un segredo de cociñeiro dos aguacates. Os aguacates son insípidos e son malos, vale? Hai unha cousa que podo meterme con este tipo de modas e tal, os aguacates teñen unha temporalidade. É verdade que agora hai un montón de invernadeiros, aí non sei que, colle está aquí, da cola, teñen que vir de non sei donde, xa polo sur estánse dando, e xa en Galicia eu xa comín aguacate galego de calidade. Sí, rico, vale, rico. Parece manteiga un tal. Vale, exactamente, pero hai que ter moito cuidado. Un dos trucos para cando vamos ao súper tal é que non teñan bolsas de aire. Que importante. Podo premer na froita como se fora un animal? Por certo, que é unha froita, vale? De tal, podo premer nela? Non podes premer nela porque
porque valo reventar, pero sí, podes palpalo levemente, con suavidade, como palparías a túa moza, o teu mozo, vale? O teu fillo, tranquilamente, así, fas e tiras desto para aquí, cando estás na casa xa, e se ten isto, porque hai moita xente quitando isto no súper, onde vas? E queda verde, verde bonito. Ese verde bonito, que quere dicir? Que está no seu punto óptimo. A ver se non me deixe quedar mal. Bueno, decía que era insípido se non lle botas un chisco de sal, pero con chisco de sal a mí pareceme unha delicia. Para min é unha delicia, non me parece, a mí parece é unha delicia. Non digo que a xente, o que me adoita decir... Que che conta, vale. Contame que lles resulta insípido, pero con un chisco de sal. Isto é unha auténtica maravilla. E estas cousas, por certo... Pimenta. Xa vin a xente que como bate nela que... Cuidado, ou tedes un pouco de traza ou te de tino. A veces tamén se pode sacar de outra maneira, non? Sacamos isto por aquí, eso metémolo por aí, collo unha culler, un chisquiño máis grande e empezamos con esta historia. Exactamente. Ten moita graxa o aguacate, que dis? Ten graxa. Vale, ten graxa. Pero ten graxa, non? É unha froita, ti dicías, é unha froita, é verdade, é unha froita, pero non ten composición como as froitas, o sea, non se parece en nada a composición nutricional do resto das froitas, non porque non se deba comer, sino porque é completamente diferente. Vale, pero ten graxa, sí ou non? Parece, pero sinceramente, as froitas non teñen graxa, sin embargo, vale. Pois o aguacate sí. É que está maduro ou non está maduro? Mirade que auténtica perfección. Cando ti colles e sacas case todo dunha lambida e queda esa tona perfectamente posta, mirade, isto sí que é unha auténtica espectacularidade. Pois aquí, isto para min é sabedor e vai dar mantecosidade, moitísima. Contame un pouco, graxas entendo que cardios saudables, como se chama ou algo así, non? É o que che ia dicir, falo de graxas, pero é o mesmo tipo de graxa que o que ten o aceite de oliva. E máis ou menos medio aguacate equivale a unha cullerada de aceite de oliva. Por tanto, non temos que evitar comer aguacate porque ten graxas, non? Simplemente, máis na clasificación nutricional, máis que metelo no grupo das froitas, meteríamos no grupo das graxas cardiosaudables. Perfecto, colleme un coador aí, un segundiño de nada, vale? Interesante todo, cose collador grande que non pasa nada, exactamente. Vou un segundiño comigo, vale, que veño aquí. Dame un segundo de nada, que facemos o seguinte, auga, destetámola fora, non a presentamos pa nada. E agora, que fixen? Coller, en 5 ou 10 minutos contamos un conto, falamos un pouco das feiras, que ainda non me contache. Traballabas nunha feira, e gustache a feira, gustache a sesión vermú. Isto é o que quero saber eu. A min, é que eu quero saber cousas de ti, e a xente tamén que xa me anda a preguntar, entón, tens que irme dicindo, mas eu quito un pouquichiño de zumo e tal, e ti vame contando un pouco deso. Vinagre e zumos. Vamos, un chisco de vinagre, neste caso un vinagre de sidra, suave. Un vinagre que lle chaman chino tamén vale, sabes? Estes que son un pouco máis tal. O que se utiliza para o sushi, non? Que licuá, veña, perfecto, veo que nas exóticas estás ben posta. Contame un pouco. Gustanche logo entón as feiras, a sesión vermú, os bailes, o pachangueo. E cando digo sesión vermú, digo o chiquiri. Sabes que pasa? Teño un problema, Iván. A ver. Que sempre as miñas parellas non me saíron bailón, sabes? A ver, non bailas ti? A min gústame bailar, pero as parellas nunca me acompañaron neso. Por eso vou a clases de baile, nunha escola. Mira, vou nunha escola que é solo para mulleres que non teñen parella que lle baila. O sea, que lle pasa o mesmo que están sen parella que tal. Bailamos en individual, salsa, bachata, danza oriental, tribal, pero en individual. Que daqui mandolle un saludo a miña profe Nair, que este ano teño abandonadas polo estache bo, pero voltarei, Voltará, pero ahora sei que vai vou chipuller un compromiso. O próximo día vou sair cantándote e bailando a danza do vientre. É que me acabas de dicir e que tes aí un pouco desa historia. Déxame coller un garfiño. Vale, aquí, como sempre, eu son bastante de andar por casa. Gústame que a xente, que tamén falamos desos gaches e tal, que facemos? Bueno, a peviña que non vaya, pois facemos esta historia así, vale? Sacamos ben de zumo, xa viches que premin perfectamente, e o que fago é isto. A lima enteira, vale? E de seguido metemos o limonciño, xa tengo vinagre. E isto todo xunto con aceite, esas chalotas, por favor, e ese ceboliño. Traigo pa aquí que non me quero olvidar de absolutamente nada. Moita verdura hoxe, non? Moita verdura. Contame, que tens que dicir agora? É que, sabes o que pasa? Eu vou afiando. Desde que chegache, eu digo, mira, a mí non me vai coller un renuncio esta rapaza con que non que meto verdura. Xa metía sempre, o que pasa que digo, mira, hoxe, as espetadas de cordeiro, veña, con unha boa ensalada que vai flipar, ademais, veña, contame da verdura, contame do verde, sobre todo. Porque ti sabías que o 22% de galegos e galegas só cumpren as recomendacións de consumo de froitas e verduras? É dicir,
dito do teu xeito, o 78% de galegos e galegas non chegan ao consumo de froita e verdura recomendado. Vale, esas estadísticas a mí volvenme tolo de todo, macho. Onde sacarán? Foron a falar con Manolo, ali no alto da Pitosca, na Peroxa. Non foron, É unha pena, porque moita xente sabe? cas hortas que temos aquí, é unha pena non aproveitar o produto que temos. Por se me dis, mira, vivo en Madrid, pois mira, pero se temos da horta, porque estamos a consumir de guarnicións ou patacas, que é moi galego eso de guarnición, carne con patacas. Sí, xa falamos algunha vez, Peixe pero con patacas. eu creo, mira, sabes, estos son experiencias. Eu non digo que non estés no certo, porque ao final ando pola rúa, sei o que me conta a xente e tal, pero na miña casa sempre se comeu moita verdura. A miña nai sempre foi de verdura, meu pai foi de verdura. Foi de caldo todas as semanas, dese cocido, desa historia, de moita ensalada, vale? En plan, Pois ti, fíxate, cando me chegan a consulta, normalmente que se pregunto por o consumo de verduras, moita xente me di, sí, consumo moitas verduras. E digo, con que frecuencia? 3-4 veces por semana. Claro, a xente pensa que consumir verduras e hortalizas 3-4 veces por semana é un consumo bo de verduras, pero ti con que frecuencia dirías que deberíamos comer todos verduras? Os días. Pero eu como todos os días, 100%, O pero sea, a maioría da xente todos non os días fai como eso. verduras. Bueno, eu pode ser, a que controla esta historia eres ti, pero eu sí que penso que aquí en Galicia habrá xente que comerá moita pataca, moito bistec, teño falando agora con meu cuñado, o home da miña irmá, sei que na súa casa comían menos verduras tamén. E claro, eu que non estou en todas as casas, pero penso un pouco na miña e digo, bueno, mira, cebola, nese caso unha chalota, ceboliño, isto mira que vai, mira que vai ter historias e tal. E agora, por suposto, sal, pementa e aceite. Sal, que seguiremos probando dentro dun anaco, pementa, vale? Facemos unha historia tal que así, isto sempre é pros gustos, acordades que vai ter moitísima acidez, moitísima historia, porque ten ese vinagre e ten, por suposto, esa lima e ese limón, pero claro, esa graxiña dese aguacate, ese anacardo que vai estar perfectamente tal. Sede generosos, por favor, co aceite tamén, por aquí non hai tal, non se vai quecer, por lo tanto, cando non se quece... Aproveitamos os seus antioxidantes, a vitamina E, non se queima... Como estou aprendendo, macho, como estou aprendendo. Vale, neste caso, facemos unha historia así. En vez de poñernos a facer ruido, imos deixar casi montado por aquí un segundiño e vou facer unha historia, que é o seguinte. Vamos facendo sitio, limpando, e por que non me traes, por exemplo, vale, esa verduriña para aquí, porque quero que... Repolo. vexe. No, tráeme a carne. Primeiro, despois empezamos ca historia. Sí, esa carne. Imos a limpar rapidamente e vou coller xa esta historia para arriba porque vamos facer unhas espetadas espectaculares. Mirad, temos por aquí esta historia, vale? Isto por aquí non é máis que unha pata que vos dixen. Se facemos así, quitamos, perdoade, quitamos estes historietes que non nos interesan para esta receita, que é, como sempre, eses pelexos, tendós e tal. Hai aquí unha capiña de graxa que xa vin antes e que dixen, vamos a quitala así un pouquiño por aquí e podemos seguir quitando para que vexades que moitas veces non é tan complicado. Quitarlle a graxa a estas historias. Mirade, así. Graxa que neste caso non me interesa, pero que despois, en un momento dado, se quero fritir, mira, se fixera isto no forno, non lle quitaría isto. Vale? Nesa cocción, gustaríame que esta graxa fora invadindo tamén a carne, que despois quedara como crocante. Pero como vou facer unhas espetadas, vou intentar elexir os cachiños, como vedes, máis magros, como por exemplo isto, porque vou facer uns cuadradiños como se fora non sei como lle chamas ti a carne richada, que chamase en Ourense. Richada, vale? Mira, hai dúas modalidades da carne richada, A ver, contame. A quen lle chama carne richada ca pataca cocida, ¿no? Sí. Isto é por zonas, así que... Por zonas, sí. Sí. Depende, ¿no? A richada de Forcarei, ¿no? É unha, a túa calé. Eu non lle chamo richada. Na Coruña chamámoslle raxo. A esa carne que se frite tal como con tenreira? Con tenreira, pois facer normalmente con porco, nós. Vale, pero para min a richada é tenreira. Vale, bueno, veis, para min, para outro non sei que, para tal, justamente eso é o que máis me flipa, vale. O que quero facer é uns cachiños, perdoade, e facemos así, mira, quito isto, e vou collendo, e vouche poñer a traballar xa. Sabes por qué? Porque teño aquí uns petos, vale? Así, estos petiños que teño por aquí, e quero que me fagas unhas espetadas que a carne que che vou ir dando. Así que vouche facer un sitio aquí tranquilamente con mi hijo, vale? E o que quero tamén é que, como teñen que coller aquí, nesta ola, vale? Isto queda tal, pero vai ser moi grande, despois para emplatar, casi imos facéndolle tamén unha historia tal que así, como un corteciño, mira. Así forte, collete aí, collete aí.
Vale, si vamos facer un 4 ou 5 así, rapidamente ti máis eu collen para que non esbouren. Ala, ti, pa que... Non deixemos a ninguén cego. Como sempre, tal, con 4 nos valer, vale? Colleme aí. Esta, pero... Buah, ti moito exercicio, pero... Moito exercicio, pero parece que... Igual non rindes, igual é a chisma. Xa me está metendo caña, como sempre, cuche diga. Vale, era por outro lado, cortaba moito mellor. Unha máis, veña, unha máis. Perfecto. Ala, que se non metías en aprietos e tal. Esto, en vez de meterlo ca verdura por aí, tirámolo, vale? Quédate con esas, vale. Sí, para facer así un pouco tal, vouche dar uns cachiños de carne, por aquí así, e vas metendo esos cachiños nos buratiños, perfecto. Eso é que imos ir facendo agora, vale? Así, directamente. E mentras nós facemos isto, esperamos, nada, un chisquilichasque que esta xente faga así os seus historios, e de seguido voltamos facendo isto, triturando e acabando unha ensalada que vai facer de cama dunhos aspectos que ides flipar. Veña, vamos, chisquilichasqui, e vémonos agora. Tarari, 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 tarari. Que che parece este invento? Pois mira que pouca xente lle bota repolo a ensalada. Ai, amiga, pero é que aquí temos repolo da casa e dixen eu. Como? E sobre todo, esta forma, que me encanta porque vai dar unha crocancia a esta ensalada que vas flipar, vale? Con esta partiña, pois pome eso por ali, vale? Isto vou no meter por aquí. Deixádeme un segundiño de nada porque teño unha historia na cabeza que me vai encantar. Ven comigo, David, ven comigo. Un segundo, Lidia. Vou coller unha ramiña de nada de Romeu, vale? Nesa ramiña que teño por aquí, que como para facer un pouco de pincel. Xa verás, vou a meter aí no fregadeiro, na tina, un chisquiño, colócate aí, veña, facemos unha cousa tal que así, e isto a partir de agora é o meu pincel. Estou feito un culinario de moito tal, xa veredes. Poñémolo por aquí. E o que fago eu é chisquiño de aceitiño nestas historias. Mirade, aí. Isto, que xa tiña máis ou menos o lume, voulle volver a meter lume para arriba, porque isto ten que estar crocante, Son espetadas de carneiro, pero crocantes. Así que, simplemente, o que fago é un chisquiño de sal por riba de todas elas. Mira, Lidia, esta historia. Está apetecible xa así, non? Sí, é verdade que nunca probara o carneiro. Son de punto pequeniño así na carne, por eso te digo tal. Mira isto, vale? Estaba pensando no carneiro espeto de Moraña, na cabeza o carneiro. Vale, pois mira como che vai isto. Así. E por que teño aí que estás ti a pensar, pero para que foi a por un ramallo? Porque este ramallo, cando empeza a quecer, mira, vas metendo un chisco dese aceite, dese sal, vas metendo aquí. Teño aquí. Ti aproveitas todo. Podes poñer, toma. Sí. Non, pa diante. Pa diante, pa diante. A cociña é túa. Non, Lidia, non. A ver, non te explicas ben. Para seguir facendo así, vale, non, que hai que bendecir o cordeiro. O que ti non queres é traballar, pareceme a min. Nós, o que facemos, eu teño moito lío aquí, xa verás, mira. Ti, dándolle de vez en cando, sen queimarte, por favor, Lidia, unha voltiña. Se ves, por exemplo, que tal, isto está moi cómodo, miras por aquí, ves que está facendo e cambiamos de lado. Vale, creo simplemente, que podo facelo. Sen queimarte, vale? Nós, o que facemos é o seguinte, mirade, cogombro, vale? Por aquí. E temos por aquí tamén esta ensaladiña. A esta ensaladiña facémoslle así. Quitamos esta historia, poñémola por aí. O corte ese típico que dixemos de sifonade, aí che vai. Mira, veña, facemos unha historia tal que así. Esta leituga, que se temos un cogolliño tamén nos vale. Para aquí, mirade como vai a historia, verde non, o seguinte. E o que fago, eu co cogombro, fumegas, baixamos un pouquichiño de lume, perfecto, e xa, sen queimar, exactamente, eso é. Eu non teño medo, vexote aí perfectamente liada. É un pouquichiño de sal que lle boto eu, vale? Así e así. E seguimos, un pouco de aceite. Lidia, mira como traballa, mira, un chisquiño. Así, sigue meténdolle, porque isto, canto máis quece, vale, máis aromática ten, e sigues así, suavemente. Eso con cariño. Vale, mirade eu, o que fago é cachiños así, por eso lle quitei as sementes, unha das cousas que estaredes pensando, pero por que llas quitas se son boas? Porque teñen moita auga. E despois fan que eso quede como unha sinerxe, que non haya unha pastuxada como eu quero. Entón, o que facemos é directamente botar estes cachiños de secogombro, metémolos todos aí. Lidia xa é cociñeira profesional e xa está fichada aquí no Estache Bo. Aí quería chover eu, ca xesta barridoira meténdolle tal, perfectamente. Mira que cor están a coller, metemos esta última parte
deste cogombro, vai todo, cachiños non moi grandes, por favor, pero isto tamén o gusto do consumidor. Roemos un chisquitiño así. Ora, Lidia, escoita, eu xa falo moito, pero ti cando te metas xa calache de todo, Estaba concentradísima. Ai, amigo. Aquí lembraste de eso do mindfulness? Sí. Cos langostinos, esperando langostinos. Isto era no momento mindfulness. Eso é que é difícil que fagas dúas cosas a vez cando é unha cousa nova, que eu xa sei como é. Dúas. Que eu son... pago 50, a ver. Sí, sí, xa Sabes vexo. como é a vida dunha nai autónoma. Vale, pois eso que quero ver. Vamos aí. E mira, nós, xente da casa, familia, ven o máis brutal de todo. Ven unha historia que non pensabades que iba a pasar. Isto, estuvimos emulsionando, estuvimos dando e barallando, trituramos absolutamente todo. Para que? Para agora facer isto. Mirade isto. Mirade que auténtico pesto. Verde, Salmore... Vale, escoito unha cousa, mira, ó. Parece un pouco como guacamole. Por favor, antes de nada, ó. Veña, que eso xa está. Mira, Podes, xa está, si hai que quitarlo, podes apagar, non, deixa así que se acabe de torrar por esa última parte e dime que pensas desto. Que eu o que vou a facer é empezar a remexer nel eso que quería. A cara, ahora quero saber a verdad o todo polo todo desa receita. Sabes que estou pensando? Que? Non me predomina ningún sabor, que decir, non, ni sabe a anacardo, ni sabe a aguacate, ni sabe a limón, ni sabe a lima. Hai Sabe todo equilibrio. junto. Hai equilibrio. Temos ensalada, temos verde, temos espetos, temos receita e temos a Lidia contenta. Chisquilichasqui, estamos aí, veña. Hoxe cociñamos espetadas de cordeiro con ensalada verde. Comezamos facendo unha salsa. Nun vaso batedor engadimos espinacas, alfábega, un par de dentes de allo, o interior do cogombro, aguacate, uns anacardios que hidratamos previamente cun chisco de auga quente, zume dunha lima e de medio limón, 2 chalotas e ceboliño, que salpementaremos para regar con aceite e triturar ata conseguir a textura desexada. Ao mesmo tempo, cortamos o cordeiro para facer unhas espetadas que douraremos nunha tixola coa axuda dunha ramiña de romeu que empregaremos de pincel para aceitalas. Imos coa nosa ensalada, collendo o repolo para relar e xuntar cunhas folliñas de leituga e cogombro ben picados, mesturando coa nosa salsa verde para empratar xunto coas espetadas e chamando a familia para que comeza a papatoria. Vamos, que a vida é unha tómbola. Vaya platazo verde que montamos. Que traballo máis duro meu que é comer todo o que fai este home. Ai, amigos, escoitade, collo que teñas verde na neveira. Empeza a facer unha boa salsa con anacardios, con lima, con limón, con historias. E se tes un pouco de cordeiro, fai unha espetada que xa verás como triunfas. Isto é a ensalada verde do Estáchebo. Aburiño!